Un proxecto que nos valoramos de xeito importante desde o punto de vista local, porque un pouco poñer en valor a cultura, poñer en valor o noso patrimonio e, desde logo, este proxecto vai axudar a coñecer, desde logo, de onde vimos, o que somos e a onde nos vamos a dirixir como povo. Un proxecto que, ademais, contribuye de xeito importante e constituye unha sinal de identidade para os veciños de Vilachá e un proxecto que vai a quedar aí, que vai a constituir, desde logo, un recurso visitable para desenvolver turísticamente o noso concello a través da recuperación do patrimonio da nosa cultura. E cabe pensar, e o digo como alcalde, que para nós é especialmente importante neste intre potenciar o turismo. Sabedes que estamos en Ribeira Sacra, sabedes que estamos tamén no camiño de inverno e todos estes recursos, desde logo, van a contribuir a fomentar o turismo e a desenvolver económicamente o noso concello, incluso tamén a viticultura, unha viticultura que tamén é un sector estratégico para a Pobra, que temos que impulsala, dinamizala, e que, ademais, con este proxecto e con estas conclusións, seguramente vai a ser importante, porque vamos a dotar este espacio de un contido científico e riguroso. A verdade é que sigo estando contento con esta decisión política de facer este aposta, de recuperar o patrimonio e, concretamente, con este proxecto, porque son proxectos de carácter transversal, que, ao final, son esos proxectos dos que un se sinta orgulloso, son proxectos que amosan bons resultados e que, por outra banda, contribuyen tamén ao desenvolvemento do noso pobo, que é o que buscamos os responsables locales. E xa indo a outro ámbito do que falarán aquí, seguramente dentro de uns minutos, tamén destacar que este proxecto vai a contribuir e seguramente vai a aportar cousas para promocionar a candidatura de Ribeira Sacra a Patrimonio da Humanidade. Por lo tanto, isto xa é o ámbito máis local. Entón, xa non me vou estender máis, agradecer, sobre todo, facer un recoñecemento especial, porque a veces, sobre todo os veciños, que no seu momento, cando lle contamos o que queríamos facer nos conventos, pois o tomaron co bo agrado, foron capaces de entender este proxecto e apostaron decididamente xunto coa Xunta de Galicia e con nós como Concello para desenvolver este proxecto no que tanto confiamos todos os que estamos aquí. Por lo tanto, nada máis, moitas gracias, a vos deixo con esta xente que seguramente vos vai a contar cousas máis interesantes que as que poda decir eu e nada máis. En primeiro lugar, agradecer o meu agradecemento ao Concello de Pobra de Brollón, polo que explicaba precisamente o seu alcalde, agora nestes momentos, pola sinerxia e pola colaboración que dende o primeiro momento amosaron con respecto a todo o interés dende o punto de vista patrimonial, arqueolóxico e dafolóxico desta zona tan interesante como é o Concello de Pobra de Brollón dentro da Ribeira Sacra. Como ben sabedes, Ribeira Sacra é un territorio único e excepcional, con uns valores patrimoniais, culturais e naturais excelentes, o que lles permite precisamente traballar no seu recoñecemento como ben de interese cultural, cuestión que se foi realizada no ano 2018 por parte da Xunta de Galicia, e o que nos permite seguir traballando e afondando no coñecemento de toda esta paisaxe cultural. Esta paisaxe cultural levamos traballando as administracións, lóxicamente, conxuntamente, así como todas as entidades e institucións involucradas no coñecemento dos valores patrimoniais e culturais. Dende o ano 1996, que foi incluída a paisaxe da Ribeira Sacra na lista indicativa
de Patrimonio Mundial. Dende ese momento, bueno, pois foi o primeiro hito a partir do cual, bueno, pois a coordinación, a protección e a conservación da paisaxe da Ribeira Sacra foi un elemento vital para poder acadar unos resultados, bueno, pois entendemos que con dunha alta consideración que nos vai a permitir seguir traballando por este territorio. Este territorio, como vos decía, foi ao longo de todos estes anos sendo obxeto de diferentes estudos e investigacións. Nestes momentos, o que van a presentar os investigadores Xurxo e Cruz, coordinados e dirixidos por Felipe Criado, como sabedes, director do INCIPID. Bueno, pois o seu traballo centrouse basicamente en actuacións arqueolóxicas e estudos edafolóxicos que nos permitiron coñecer, bueno, pois a adaptación da paisaxe agrícola neste territorio. Estes estudos, como eles mesmos os explicarán agora mesmo, son de gran relevancia, non só para o Concello de Pobra de Brollón, senón tamén para todo o paisaxe e o territorio da Ribeira Sacra. As súas conclusións, que coñeceremos agora, bueno, pois nos confirman unha antiguidade moi relevante e moi importante no que é, bueno, pois o traballo de terrazas e o traballo de pataos, como os chamades aquí. Dende a Xunta de Galicia, o noso máximo interés é sempre o traballo en equipo, o traballo coordinado. Entendemos que a execución destas análise, lóxicamente, destas investigacións son tremendamente positivas. Entendemos que ese é o camiño que debemos de seguir sempre, traballo conxunto non só das administracións e da universidade, senón tamén tendo en conta a poboación e a veciñanza, e que eles sexan os que nos transmitan os seus coñecementos e as súas bueno, pois, inquedanzas para que dende os responsables das administracións poidamos, bueno, pois, seguir traballando nestes terreos e nestes territorios que son de enorme relevancia e, como ben dice o decreto de declaración da paisaxe cultural de Ribeira Sacra, pois son bens sobranceiros do noso territorio de Galicia. Pola miña parte, simplemente dar paso a Felipe, que vai a facer, bueno, pois a presentación dos dous investigadores, Xurxo e Cruz, e, xunto con eles, pois, podemos escoitar todos os resultados que estas investigacións supuxeron. Agradecer o Concello, agradecer á Universidade e agradecer a estes investigadores e, por suposto, a Asociación de Veciños de Vilachá, que nos permitiu levar a cabo estas investigaciones e estes estudos. É un placer ter a oportunidade de presentar, de feito, a veciñanza e ao Concello os resultados dun proxecto de investigación arraigado na terra e que ofrece, de feito, novas, pensamos, novas raíces, novas plantas para seguir a pensar no futuro desde a terra. Espero, desexo, que estexan todos ben nestes momentos difíciles e rapidamente lles comento un pouco para poñer en situación o proxecto que vimos de realizar. O proxecto comeza polo interese, que debo agradecer aquí, da Consellería de Educación e Cultura e da Dirección Xeral do Patrimonio, para reforzar a candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade. Nun certo momento, a Consellería e a propia Directora Xeral e o Conselleiro Román pedíronnos o INCIPID que víramos como seríamos quen de facer unha investigación arqueolóxica e xeoarqueolóxica interdisciplinar para
intentar coñecer as orixes históricas da paisaxe da Ribeira Sacra. Como dixo a directora xeral, a paisaxe da Ribeira Sacra é unha paisaxe cultural excepcional que imponse pola súa propia forza e pola densidade extrema de construción como unha percepción que calquera persona de aquí ou de fora que a vexa queda realmente sorprendido. A partir desa sorpresa hai que facerse preguntas. E as preguntas son por qué, como e cando se fixo este tipo de cousas. Foi isto precisamente o que a Dirección Xeral e a Consellería de Educación e Cultura querían intentar definir para desa forma reforzar mellor o expediente e os valores universais nos que se tería que basar o que esperamos esa declaración da Ribeira Sacra como patrimonio da humanidade. A razón pola que nos chamaron a nós é porque o Incipit, da man, sobre todo, dunha compañeira, Paula Ballesteros, que non está hoxe aquí, pero que tamén traballou neste proxecto, levaba anos, de forma de feito pioneira en España e tamén en Europa, traballando en algo que chamamos arqueoloxía agraria, que no fondo é empregar as capacidades metodolóxicas e tecnolóxicas da arqueoloxía para comprender, para estudar a paisaxe agraria. A menudo, a imaxe romántica da arqueoloxía vencella os arqueólogos e arqueólogas simplemente como buscadores de tesouros. Isto deixou de ser certo fai moitísimos anos, e agora os arqueólogos e arqueólogas facemos cousas distintas, como, por exemplo, estudar a paisaxe e buscar as orixes da paisaxe. O problema é importante, este problema de traballo, este problema de investigación é importante, porque se algo estamos a experimentar cada vez máis é o proceso acelerado de transformación artificial da Terra. Cada vez máis a natureza é sustituída por un mundo totalmente artificial. Fai poucos semáns que saltou a algúns medios internacionales a noticia de que este ano pasado, por primeira vez na historia da humanidade, a volumen e o peso total dos obras feitos polos humanos supera o peso total, o volumen total da biomasa natural da Terra. Ben, este proceso, si ben é algo que se está precipitando na actualidade, non é novo. Comeza fai uns poucos milleiros de anos e, sobre todo, precipítase en Galicia a través da cultura castrexa, da romanización e despois dos primeiros séculos da Edade Media, por suposto, a partir dos momentos nucleares principales da Edade Media, dos séculos X, XI e XII. O que tiñamos descoberto no Incipit, a través dos traballos de Paula Ballesteros que citei antes de agora, é que, concretamente, a paisaxe de socalcos, de bancais de cultivos tan característicos de moitas zonas de Galicia é algo que se comeza a construir en torno aos 600, 700 despois de Cristo e hasta o ano 1000, 1100 despois de Cristo, lóxicamente. Pero faltábanos por saber como era este proceso de cando na Ribeira Sacra. E aí foi cando plantexamos a realización dunha serie de sondeos, de catas arqueolóxicas para, con as metodoloxías que nos puxéramos a puntos de investigación arqueolóxica e xeoarqueolóxica, poder datar a construción dos socalcos e dos pataos da Ribeira Sacra. Para facer este traballo non tivemos mellor sorte que dar, unha vez máis, con o noso compañeiro e amigo Xurxo Allán e co equipo que con el estaba a traballar na área de conventos en Vilachá e non tampouco por casualidade, senón polo interese da comunidade de Montes e polo interese do Concello en estudar a fondo o patrimonio, empezando pola terra da xente, da terra que ocupamos. Permitiunos precisamente esta converxencia do proxecto que nos pedira facer a Dirección Xeral con un proxecto que estaba en marcha en conventos dirixido por Xurxo
máis o interese da comunidade, todas esas cousas permitironos facer un proxecto que avanzou moi rapidamente. Incluso con medios económicos limitados, fomos quen de poder rapidamente poñer en marcha un traballo, desenvolver este traballo para conseguir unhos datos que chegaran a punto para reforzar o expediente que agora está xa en mans de ICOMOS e de UNESCO de declaración do Patrimonio da Humanidade. Este traballo avanzou con rapidez e isto ocorre sempre porque hai un equipo humano detrás. A citei a varias persoas, empezando polo equipo dos conventos, pero o propio INCIPIT e as redes de traballo que ten un INCIPIT involucraron a máis xente aquí. Unha destas persoas é unha gran compañeira e investigadora de o que chamamos geoarqueoloxía, chamase Cruz Ferro, actualmente é investigadora na Universidade do Algarve en Portugal. Ela é edafóloga, pero está especializada precisamente no estudo das formacións dos solos que forman parte o que se provoca que se formen a traverso da construción de terrazas e bancais. Precisamente por iso agora doulle a voz á Cruz para que presente o traballo realizado e as súas consecuencias. Xurxo fará unha contextualización histórica dos datos a continuación. Moitas grazas. Vou presentar os resultados da investigación dos pataos, dos socalcos, das terrazas agrícolas da zona dos conventos. Antes de nada, vou facer unha pequena introdución. Seguro que non a necesitades, todos coñecedes a zona seguramente mellor que a min, pero, bueno, este é un pequeno mapa para contextualizar o relevo do sitio. Entonces, as características particulares da zona de Vilachá, do Val do Frade, que é o punto exacto onde se localiza a investigación, veñen dadas pola xeoloxía, a combinación da xeoloxía, que é os procesos de movementos derivados da tectónica de placas, de como as masas rochosas se moven por culpa desta tectónica, en conxunción coa litoloxía, que son as propiedades físicas e químicas das rochas. Entón, ese encaixamento do sil e esas grandes pendentes nas ladeiras, todo eso ven derivado destes movimentos xeolóxicos antigos, de fai moitos millóns de anos. A zona específica de estudo localízase en Vilachá, concretamente no Val do Frade. Por que se escolleu esta zona? Bueno, Felipe xa o comentaba, porque ali vimos unha oportunidade moi boa, porque Xurxo e o seu equipo estaban facendo esta estupenda investigación cunha cantidade de datos arqueolóxicos e a unha resolución temporal e cunha calidade moi boa que permitía contextualizar. Para nós era unha vantaxe na hora de contextualizar as nosas investigacións do que eran os solos agrícolas e de como se desenvolvera a actividade agrícola nesa ladeira, ao longo da historia. Entón, por eso, achamos que este era o sitio perfecto para esta investigación, primeira investigación dos solos da xeoarqueoloxía da Ribeira Sacra. E como fixemos? Pois, o primeiro que fixemos foi facer unha prospección extensiva da ladeira. Isto significa andar e mirar. Camiñamos a ladeira de arriba a baixo en varias ocasións, tomando nota dos distintos tipos de muros, das alturas, das terrazas, dos pataos, das profundidades, todas as características que nos podían indicar unha variabilidade no uso e na construcción. Para seleccionar exactamente os puntos específicos de mostraxe, usamos criterios topográficos, por exemplo, a pendente, se ten máis ou menos pendente. Seleccionamos, consideramos criterios arqueolóxicos en canto a tipos constructivos dos muros, por exemplo, proximidade ao xacemento dos conventos, e tamén ecolóxicos, porque a ladeira na que está situados os conventos, os conventos está exactamente no límite entre dúas ladeiras, unha delas dá ao sur e outra delas dá ao leste. Entón, as condicións ecolóxicas que se desenvolven nun e noutro lado son distintas. Entón, tamén tivemos estas particularidades en consideración tamén, por exemplo, a proximidade ao río, diversos criterios ecolóxicos.
Neses puntos que seleccionamos, que foron 5, que son os que están mostrados na imaxe, fixemos unha sondaxe arqueolóxica retirando por capas todo o material edáfico, é dicir, o material do solo, e fixemos unha avaliación estratigráfica, que significa pois, caracterizar cada unha desas capas recoñecibles, caracterizalas e entender ben as relacións entre elas. Cal está enriba de cal se relaciona co muro e como o muro corta unha capa ou non, que sepulta cada capa. Despois diso, en cada un destes sondeos, recollemos mostras, tamén con criterios de profundidade, de resolución cronolóxica. E analizámolos en laboratorio por técnicas xeoquímicas e xeocronolóxicas. Xeocronolóxicas que son as que nos levan a conseguir unhas datas, unha data para cada unha destas capas, cada unha destas mostras que analizamos. Entonces, desde estes resultados xeoquímicos e xeocronolóxicos, conseguimos establecer unha serie de fases que non son estrictamente fases, termina unha e empeza a outra, son máis ben unhas transicións fluidas entre fases. Unha primeira fase representada por unha sondaxe que fixemos moi próxima, pegadiña ao xacemento dos conventos, ás ruínas dos conventos, é o primeiro socalco no que se recoñece o uso agrícola pegado ao propio xacemento. Entón, este ten un componente de proximidade obvio ao xacemento arqueolóxico. Entón, esta sondaxe, estudamos, como decía, a estratigrafía, que é o que temos aquí representado, collemos mostras e datamos unha das mostras, datamos por radiocarbono, unha das mostras desa columna de mostraxe que recollemos, unha das máis profundas. E temos unha datación que nos leva máis ou menos ao século X, é dicir, que hai máis ou menos 1000 anos. Como non atopamos ningunha evidencia nas outras sondaxes que fixemos de unha ocupación tan antiga como esta, a nosa interpretación destes resultados, xunto coa química que fixemos e todo iso, lévanos a pensar que probablemente nun primeiro momento a explotación agraria era nas proximidades dos conventos. Aínda non, ou polo menos non temos evidencia, de que se producira unha ocupación de toda a ladeira. Isto ten unhas implicacións socioeconómicas. Este coñecemento indica que probablemente ou non era necesario explotar toda a ladeira ou non había outros condicionantes que fixeran que a ladeira fose completamente explotada. Despois temos unha segunda fase, tras esta primeira ocupación de proximidade, digamos, unha segunda fase representada polas sondaxes 2 e 4, esta sería a sondaxe 2, que ten unha estratigrafía, fixemos igual, leemos a estratigrafía, secuencia de capas, collemos a mostras, datámolas, e isto lévanos a un momento un pouquiño posterior, no século XII, aproximadamente. Entonces, xa estamos vendo que hai unha diferencia. A pesar de que esta sondaxe tamén está bastante próxima aos conventos, hai unha pequena diferencia en canto á idade. A sondaxe 4, a diferencia da 2, está na outra ladeira, na ladeira que dá ao leste, na ladeira de Transmonte. É un solo moi profundo, está nun sitio que agora está colonizado ou ten unha vegetación de souto, e tamén nos dá unha data similar do século XII. Entón, a nosa interpretación é que probablemente neste momento xa un pouquiño máis tardío se produce unha expansión da actividade agrícola, unha expansión polo menos da construcción de pataos que indican unha actividade intensiva agrícola. Ninguén construí un patao para despois deixalo aí sin cultivar, non? Curiosamente, ademais, a pesar de que esa primeira expansión, esa primeira cultivo de proximidade parecía que era cara abaixo na ladeira, neste caso comprobamos que a expansión tamén é cara arriba e tamén cara a outra ladeira, o que indica unha diversificación dos nichos ecolóxicos. Agora estamos vendo que na ladeira este hai unhas condicións que son favorables a uns cultivos, a unha vegetación completamente distinto toda a ladeira sur. Entón, aí isto parece que indica que hai unha diversificación en canto a estrategias agrarias. Pero tamén creemos, e isto é unha hipótese porque non temos, a verdade, evidencia analítica desto, que a expansión cara abaixo, cara ao río, tamén
tería continuado. Entonces, xa temos pois unha ladeira prácticamente toda ocupada pola actividade agraria, polos pataos. Nunha terceira fase, vemos que está representada pola sondaxe 3, vemos que hai unha reorganización, unha modificación de pataos máis antigos, porque o que vemos nesta sondaxe é unhas terrazas máis antigas enterradas por outras máis recentes. Se vedes nesta foto, vemos o muro dese primeiro patao que está completamente soterrado por muros de pataos máis recentes. Están amortizados por eses pataos máis recentes. Entonces, parece que había un uso anterior e despois reestructurouse ese espazo, ese territorio, para un uso que pode ter que ver cunha estrategia agronómica diferente. Esta reestructuración sucede en torno ao século XIII. Bueno, xurxe despois contextualizará un pouquiño os séculos con outros eventos culturais e coa historia dos conventos do xacemento propiamente dito. Mais, un pouquiño máis tarde, no século XIII. E isto considerámoslo como unha reorganización, unha reforma desa grande extensión que xa estaba ocupada da fase anterior. E unha reorganización que, ademais, continuou despois, en fases posteriores, porque hai probas probas cronolóxicas desas reestructuracións, tanto na sondaxe 3, que acabamos de ver, que vimos que tiña un patao máis antigo e outro máis recente sobre el, e tamén na sondaxe 1, que é a que está máis próxima ao río, que ten a datación deste patao de unha idade do século XVI, máis ou menos. Entonces, vemos que hai unha serie de fases, unha idade que temos dos pataos, e a pregunta é, esta evolución que vemos no Val do Frade, na zona dos conventos, extrapolable a toda a Ribeira? Bueno, polo menos nos consideramos que certos procesos sí poden ser extrapolables. Obviamente, o Val do Frade é unha parte pequeniña da Ribeira Sacra, e a Ribeira Sacra ten moita diversidade en canto a topografía, territorio de todo tipo, ecolóxica, etc. Entonces, é preciso continuar cas investigacións, saber se estes resultados se confirman en outras áreas da Ribeira, e ademais entender que factores conducen a esa diversidade que vemos hoxe en día, a diversidade local. Pois a pendente das ladeiras influe, ou influe a proximidade a un monasterio ou a outro. Precisamos entender como se desenvolve a paisaxe no seu conxunto, pero para isto necesitamos máis mostras representativas para saber se os procesos que vemos aquí son os acertados. O que sí sabemos agora, xa, é que os datos que temos indican que estamos frente a unha paisaxe cultural milenaria, que hai unha historia de adaptación, unha historia evolutiva, e que, bueno, o que se chama agora nos círculos, digamos, de desenvolvemento e de sostibilidade como resiliencia, en termos de que a paisaxe adaptase á historia, e a historia se interactúa ca paisaxe, as comunidades humanas evolven ca paisaxe para producir o que vemos hoxe en día. E que houbo fases de expansión, houbo fases de reestructuración e de intensificación atendendo a estes condicionantes ecolóxicos, sociais, culturais, etc. Eu vou amosar que tipo de arqueoloxía fixemos aquí nos conventos. Depois farei unha serie de agradecementos e comentarei brevemente, ainda que despois do que comentou Cruz, creo que xa se dixo bastante. Eu veño directamente de San Paio de Diamondi, do Sabiñao, onde tamén a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural está traballando e investindo para facer un albergue de peregrinos. Diamondi é un deses sitios tamén no cal podemos pescudar as orixes desta paisaxe simbólica e cultural da propia Ribeira Sacra. Elí vais a facer un albergue para peregrinos. Eu fixen o camiño de inverno. Oficialmente hai unha etapa que vai directamente, Quiroga a Monforte, por Monforte Chantada.
Ben, o que é lógico racional é facela desde a Pobra do Brollón a Diamondi, non? Entón, bueno, como sei que tamén hai un convenio asinado e se vai facer un albergue aquí no casco vello da Pobra do Brollón, pois será unha excelente noticia para racionalizar e ordenar tamén aí un pouco o territorio, non? Lois Pereiro, que se está a reivindicar bastante nesta altura, ten un guión para televisión do ano 88 que se chama Que es Galicia, non? Entón, colle as letras do abecedario e vai desenvolvendo pois, a súa visión de Galicia, non? A letra H, il dice o seguinte, bueno, en trobá foi a miña letra de médico, igual me trabuco, Historia, herbicida el olvido, la humedad, el horror vacui y la humildad nos impiden convertir la historia en heroísmo. Nuestra heredad, adiestrada en la huida con la sabiduría de las heridas viejas, por nuestras propias manos, solamente vencidos. ¿No? E aquí temos algúns conceptos como heroísmo ou heredad que están precisamente na proposta de Patrimonio da Humanidade da Xunta de Galicia de cara a UNESCO. E o que fixemos nos conventos é a arqueoloxía heroica. Se sabedes que das imaxes de marca da Ribeira Sacra é a viticultura heroica. E aquí temos heróis, heroínas, contra a súa propia vontade, non? É dicir, porque é un traballo durísimo e é, digamos, a humanidade que mantivo todo este sistema ao longo, como dixo Cruz, ao longo de 1000 anos. Non? Entón, eu quería agradecer a todo o meu equipo, porque temos que ver que, sobre todo esta última campaña, no verao de 2020, foi totalmente heroica. Non? E isto estás estudando nas universidades, e de feito aquí Felipe, como presidente da Asociación Europea de Arqueólogos, no próximo Congreso Internacional que vai ter lugar da Asociación en setembro, xa hai varias sesións nas cales participaremos para mostrar como facer arqueoloxía en comunidade cando non hai comunidade, non? Porque estamos nun mundo totalmente virtual. Entón eu sempre digo que os confinados do século XXI fomos os conventos a procurar os confinados do século X, non? É dicir, é unha historia apaixonante, como a nosa burbulla de arqueólogos e arqueólogas traballando ali tamén coa veciñanza permitiu sacar a luz toda esta historia soterrada e estes resultados que estamos amosando hoxe aquí tamén de maneira heroica, non? Entón, un equipo humano que, desde logo, estes resultados só se puderon conseguir con xente comprometida, con xente como Rosa, que pecha o supermercado, que é museóloga e dedica as tardes a analizar, a siglar, a lavar, a tratar totalmente o material, ou o arqueólogo da Deputación de Pontevedra, Rafa, que dedica as súas vacacións para botarnos unha mao e li nos pataos dos conventos, ou un francés peregrino, namorado, arqueólogo de Galicia, Fabrice Couvin, que é o que tamén dibuixou todos estes materiais, arqueólogas e arqueólogos de Ávila, de Madrid, de Euskadi, ata un bombeiro de Vitoria-Gasteiz veu Carpin a botarnos unha mao. Pois esta é a arqueoloxía heroica que podedes imaginar o risco e o compromiso que tamén adoptamos nos pois, neses pataos milenarios dos conventos. Xente que adiantando diñeiro, comprometéndose para cumplir cos nosos objetivos. Entón, realmente, os conventos, igual que San Lorenzo, isto é unha reivindicación tamén da Pobra do Brollón, dende o ano 2016, isto é un campo de experimentación de novas formas de facer arqueoloxía e, de feito, o que estamos a facer aquí en arqueoloxía en comunidade estúdiase en universidades como a Universidade de Binghamton en Nova York ou na Universidade de Durham no Reino Unido. É dicir, aquí Galicia, neste sentido, pois, é unha auténtica referencia, por non dicir, en Portugal, onde tamén hai unha tradición importante de estudos de arqueoloxía agraria pois, en toda a paisaxe vinícola do Douro. Non? Despois de ser unha arqueoloxía heroica, é tamén unha arqueoloxía de urxencia. Non sei que, evidentemente, chegamos tarde, pero chegamos. Non? Nesa maravilla que é a webserie de Adegas da Memoria, pois hai testemunhos, hai persoeiros esgrevios de Vilachá que lamentablemente faleceron ao longo deste último ano e medio. Non? O Madera, non? Que un dos últimos discípulos do mestre Juan Abramo no ano 36, por exemplo, o Morales, moitísima xente. Non? Entón, eu aquí aconsello a leitura dun libro maravilloso que ten na portada un caso que se fixo moi famoso, tamén no Camiño Xacobeo, no Bierzo, en Foncebadón, vivía unha señora co seu fillo, era a última habitante dese sitio. Non? Entón, bueno, o bispo de Astorga decidiu que había que levar a campá da igrexa. Non? Entón, esta señora, con case 90 anos, emparapetouse en riba no pé do badal das campás, a Garda Civil non puido facer nada con ela. É dicir, eso é o que se chama resiliencia que comentaba aquí, que se comentou aquí antes. Pois esa é a portada dese libro que se titula ¿Quién te cerrará los ojos? Historias de arraigo en la España
en la España rural, que é de Virginia Mendoza, non? E disto vai un pouco tamén o proxecto de Adegas da Memoria, non? É unha homenaxe a toda esa humanidade que construiu, que mantivo, que sostivo toda esa paisaxe cultural e entón, bueno, pues realmente corremos o risco tamén de quedar únicamente co patrimonio e quedarse en a humanidade que o sostiña, non? É dicir, este é o momento realmente no que estamos. E isto, por iso digo que tamén a arqueoloxía de urxencia fíxose e faise aquí na Pobra Brollón, que para min é como un pouco a aldea de Asteris e Obelix no contexto da Ribeira Sacra, non? É dicir, parece que vamos un pouco tamén ás veces a contracorrente, non? E despois é un proxecto de arqueoloxía rural. E aquí sí que quería facer unha homenaxe ao, bueno, meu mestre, que é Felipe Criado, son da escola de Felipe. Felipe, un dos primeiros congresos da Asociación Europea de Arqueólogos fixos en Galicia, en Santiago de Compostela, no ano 95, algo totalmente pioneiro, non? De como se internacionalizaba a arqueoloxía e a xestión do patrimonio neste corruncho da Península Ibérica, pois daquela foi un fito. E il foi quen comezou coa arqueoloxía da paisaxe e, sobre todo, coa arqueoloxía rural. E os primeiros traballos arqueolóxicos que fixen foi con Paula Ballesteros, que non está hoxe aquí. De feito, se queredes ver un pouco que tipo de traballo fai Paula Ballesteros, hai unha exposición maravillosa no Museo Pobo Galego sobre a Illa de Ons, que é un proxecto no cal tamén estivo o Incipit, e eu forméme con ela en corrección do impacto arqueolóxico de parques eólicos en moitas zonas de Galicia. E entón, claro, os enxeñeiros, os arquitectos preguntábanse, non sei que carallo fan estes fulanos seguindo esas gavias, registrando estas terrazas de cultivo, etcétera, etcétera. Era algo totalmente pioneiro. E lembro como no ano 2004 enviounos Felipe aquí a Ribeira Sacra a tentar presentar precisamente o que estamos facendo hoxe, tantos anos despois, non? Presentamos a necesidade de investigar as orixes, a xenes e a evolución de toda esta paisaxe vinícola aos alcaldes e alcaldesas da Terra de Lemos daquela. Sobra dicir que ninguén nos fixo moito caso. Tamén era ano Xacobeo, xa se empezaba a vislumbrar un pouco todo este horizonte no que estamos, pero con isto, pues, realmente o que quero remarcar é que as consulturas cambian. Hoxe en día é prioritario facer este tipo de investigacións, pero a verdade é que tamén se puderon ter feito antes, pero gracias a contar con esta Escola de Arqueoloxía en Galicia, que é referencia a nivel internacional, pois estamos hoxe aquí, non? Dito isto, arqueoloxía heroica, arqueoloxía rural, quería rematar tamén con este proxecto que é realmente arqueopoético, non? Este é un achádego que lle debemos aquí a Olga Novo, que, bueno, está totalmente implicada neste proxecto e dalle un grau de fermosura enorme. E eu creo que a ciencia chega onde chega, é dicir, hai cousas que se poden transmitir desde un punto de vista da arqueoloxía emocional ou da arqueoloxía máis do sentimento, pero para eso está a literatura, non? Para tentar transmitir e definir proxectos como o noso. E ela definiu-no moi ben nun artigo que publicamos Olga, eu e Xosé Gago nunha revista do Brasil, Memoria en Rede. Dice, así como a la poesía le interesó la ruina, de igual modo halló en la prospección arqueológica su método de busca de la identidad individual y colectiva. Pero no menos debe interesar a la arqueología la prospección emocional, de nuevo, individual y colectiva, y excavar con esa herramienta. Y entón aquí chega e define perfectamente este proxecto, ¿no? La densidad de un proxecto se mide en muchas ocasiones por la intensidad del recuerdo, ¿no? Por iso isto é Adegas da Memoria, ¿no? Finalmente, bueno, os resultados, que son totalmente revolucionarios, todo hai que dicilo, agardemos que teña o impacto que ten que ter. Nos entramos agora tamén nunha fase na cal imos publicar en revistas internacionais, bueno, unha difusión científica destes resultados que son realmente revolucionarios. Pero, bueno, eu antes nada quería recuperar ese consello que lle deu un frade, xa que estamos no Val do Frade, un frade agostiño Martiño Lutero, cando era novo, dicíalle que se predica moito mellor sobre aquilo que se quere coñecer que sobre aquilo que xa se coñece, non? E entón o problema que temos aquí, na miña opinión, é que nin se coñece, nin moitas veces se quere coñecer, non? E este é o fundamental. Vou por outra cita de autoridade, neste caso Luis Aragonés, o adestrador, cando dicía daquilo de que o fútbol consiste en ganar, ganar e volver a ganar, e ganar e ganar e volver a ganar, e que o que compre investigar, investigar e volver a investigar, investigar e investigar. Porque hai unha eiva de investigación enorme que o que fai é que sigan primando os mitos eruditos, decimonónicos, podemos facer toda unha genealoxía, está máis que demostrado como se foi creando. Igual que Álvaro Cunqueiro creou o Albariño e todo ese mundo no Salnés, evidentemente a Ribeira Sacra é unha paisaxe ideolóxica que se vai creando e recreando, é realmente unha paisaxe imaginada, non? Entón,
O primeiro que podemos dicir destes resultados, inda que se atopan nun contexto moi concreto na periferia das periferias, pero eu creo que sí que por eso é necesario seguir facendo investigacións noutros contextos vos da Ribeira Sacra, eu creo que se poden espallar ao conxunto da propia Ribeira Sacra. Non? O máis interesante de todo isto, e aquí a coherencia dos datos é tremenda, non? É dicir, nós na excavación dos conventos, digamos, o máis antigo que atopamos, que temos perfectamente datado no século X, é un espazo simbólico, un espazo sagro, cando non existía a Ribeira, cando o que existía é a Fraga. Entón, o máis interesante de todo este proxecto é que podemos reconstruir 5 séculos, desde o século X ata o século XV, de como unha paisaxe simbólica como era o río Sil, fronteira que os romanos viron moi ben, non? Esa fronteira entre conventos luquenses e bracarensis, unha zona de fronteira cultural xa na prehistoria, con esas ofrendas de armas no río Sil, que é unha cousa moi atlántica que se topa tamén en Irlanda, en Gran Bretaña, na desembocadura do Guadiana, na desembocadura do Ulla, é dicir, como esas comunidades da Idade do Bronce, os que fixeron os petróglifos de Sober e toda esta zona, como acubillaban sollas en fendas nas rochas, en penas que eran fitos na paisaxe, e como as zonas de paso natural, todo iso que despois destruiu o electrofascismo nos anos 50 e 60, pois estaban sancionadas simbólicamente por parte de todas estas ofrendas. Ben, ese é o mundo que van recuperar os eremitas precisamente no século VI, VII, VIII, IX, en algo que historiográficamente se considerou sempre como séculos escuros, non? Fai pouco estivemos en Ávila, virtualmente, tamén falando sobre esta falsa idade escura. Non? Durante moito tempo, a profesora Carmen Pallares, que tamén influiu moito no que é a historia rural, nos alicerces, digamos, desta arqueoloxía agraria, xa denunciaba, a fins dos anos 90, esta consideración do século X en Galicia como unha época escura. Non? Claro, nós en historia estamos acostumados a aplicar aquil anuncio das cucarachas, non? Publicitario de as cucarachas nacen, medran, reproducense, morren, desaparecen. Entón, desde o presente, imaginamos zonas de períodos de esplendor, períodos de decadencia. Isto acontece tamén na lingua galega. É dicir, é moi curioso como se consideran séculos escuros o século XVI, XVII, XVIII, cando o idioma era falado polo 99% da poboación. A día de hoxe non acontece. Que é máis decadente? O ano 2021 de cara á lingua galega ou o século XVI no que todo o mundo falaba galego? Cal é a diferencia? Que nós consideramos, tradicionalmente, que o esplendor sempre se corresponde con algo que se chama Estado. Non? E cando hai cultura escrita, cando as elites manexan un idioma, pois un período de esplendor. Pero cando manexa o povo, eso que non gusta moito a cultura popular, pois se considera que son períodos escuros. Non? E o século X tamén se manexou así desta maneira. E é moi curioso como o século X, lonxe de ser escuro, proxectos como o Degas da Memoria, pois están amosando un mundo realmente interesante e que pode ser, eu creo que é un dos grandes valores deste proxecto, é dicir, podemos interpretar ese século X desde o presente. É dicir, é un período maravilloso para falar de multiculturalidade, de cousas que nos están preocupando na actualidade. A influencia mozárabe daqueles mozárabes que fuxiron do norte de África cara a Galicia, toda a paisaxe da Ribeira Sacra non se pode entender sen eles. De feito, por exemplo, en Diamondi hai un pazo episcopal porque veo o odoario africano, non? Que restituiu a propia diócese de Lugo, o santuario de Valdomao, que Olga igual o pode explicar mellor que a min, como a orixe da propia Pobra do Rollón en Santalla de Rei obedece tamén a todas estas sinerxias, non, entre o norte de África, o noroeste da Península Ibérica, a tradición, a antigüidade tardía, o mundo clásico. É dicir, é un mundo realmente interesante. Tamén se pode reivindicar, evidentemente, dende unha postura feminista, é dicir, do mundo da muller. Por que se chaman séculos escuros, en parte? Porque a historia sempre foi feita por homes, non? Entón, se collemos un listado de todas as mulleres nobres do século X en Galicia que tiñan poder, que ordenaban o territorio, é impresionante o papel que xogou a muller nese antigo reino de Galicia. Unha cousa que vai mudar totalmente, e isto está en relación cos resultados que temos aquí, coa plena instalación do feudalismo, con cambios teolóxicos, con cambios no papel da Igrexa no século XI, XII, XIII, no cal a muller vai ser marginalizada totalmente. Entón, por exemplo, a paisaxe dos conventos, nós temos a sospeita de que ese centro religioso de San Martiño de Piñeira, atopamos restos dunha necrópole funeraria, atopamos unha tumba, un sarcego antropomorfo escavado na rocha, atopamos unha tampa reutilizada, que aquí descansa o servo de Deus, un tal Sagibus. É dicir, temos evidencias de que aquilo, como en San Víctor de Barsacova e moitos outros sitios moi semellantes, era un espazo simbólico moi importante e un centro religioso que artellaba toda esa Ribeira Sacra. Ben, pois unha das grandes mulleres, hai dúas mulleres para entender a Ribeira Sacra.
no século X. Unha delas é Senior, que é a que vai ordenar toda a zona do Sabiñao, precisamente aí está a orixe de Diamondi, San Estevo de Ribas de Miño, toda esa zona obedece a esa muller nobre, e no noso caso Aldara. Ilduara Aldara, a mãe de San Rosendo, que era a señora de Carioca, de Quiroga, de Lor, tamén da zona do Sabiñao, de Tribes, de Caldelas, e esta muller fundou unha cantidade enorme de mosteiros dúplices nos quais vivían homes e mulleres, algo totalmente impensable despois a partir do século XII. De feito, quen vai destruir todo ese mundo, no caso concreto dos conventos, e noutro caso, pois, outros señores feudais, como o bispo de Lugo, no caso de Diamondi, e, no noso caso, a orde do Cister. Non? E isto é realmente o impresionante dos conventos, esta secuencia que vos digo, de como o Cister anexiona ese antigo centro religioso no século XII e vai convertir un espazo simbólico, sagrado, nun espazo de produción, procesado e consumo de viño, é dicir, é o que se chama a colonización cisterciense. Entón, o que é interesante é que a nivel documental temos os documentos do Mosteiro do Monte de Ramos do século XIII e século XV que falan de San Martiño de Piñeira. Todo o que vemos nos documentos témolo corroborado grazas ás ciencias do solo e grazas á arqueoloxía. Hai unha destrucción consciente de todo ese mundo, esa regla de San Frutuoso, esa regula comunis, ese mundo no que se misturaba o priscilianismo, crenzas prerromanas, mulleres misturadas con homes nos mosteiros, onde se viu eso, todo eso vai desaparecer precisamente pola instalación do Cister. Non? E non vai haber piedade. É dicir, a mí o que me fascina de Frutuoso, que Frutuoso, batizamos así o individuo que aparece ali, está baixo os muros en ningún tipo de piedade cara a ese sitio. Non? Igual que no noso San Lourenzo, pois os mortiños do século X, XI, XII, construíse unha capela por riba deles sen moito miramento. Non? Entón, a materialidade, a arqueoloxía, o que demostra precisamente é a instauración do pleno feudalismo e como a colonización prodúcese de oeste a este, de Lagares, o Cister vai controlar o Val do Frade e o Ibedo e vai obrigar, digamos, a esas comunidades que eran medio libres no século XI a cultivar dentro dun sistema feudal obrigados a pagar rendas e a construir, facer con bo paramento, como din os documentos, pois toda esta paisaxe que coñecemos hoxe en día. E, de feito, nos documentos vese como a fraga do Ibedo empeza a convertirse en ribeira e no século XV xa se fala aquí hai que facer as cousas segundo os usos e costumes da ribeira. É dicir, non existe unha ribeira sacra, existen dúcias e dúcias de ribeiras con nome e apelidos, con historias, con microhistorias, e esta é a grande validez do que estamos facendo nos conventos, que é unha aproximación microhistórica espectacular na que se concilia tanto a antropoloxía, a etnografía, a cartografía simbólica da nosa xente, a arqueoloxía, a etnoarqueoloxía, as ciencias do solo, etc. Eu creo que é algo bastante excepcional. Non? O que demostran estes resultados, como digo, este proceso de colonización, vemos como no século XIII instaurase unha granxa, no que antes era unha igrexa e un camposanto, e, de feito, o abade de Monterramo envía ali a un frade granxeiro. As granxas son as unidades de produción do Cister, e aquí temos outra, en Vales, neste caso era dos cistercienses de Oseira, e, de feito, toda esta tradición agrícola de Vales desa misión agraria de experimentación, pois xa ven de moi antigo, non da época pleno medieval, pois é realmente impresionante como incluso temos nomes e apelidos, como dicía, e temos un frade que Pedro de Piñeira, que vai estar no primeiro terzo do século XIV, que era un tipo de armas tomar, de feito, unha carta en latín do abade de Monte de Ramo que é moi graciosa porque dice, bueno, mira, Pedro, voucho mandar aquí un fulano que vai da miña parte, trata o ben, non? O sea, o tipo, claro, debía estar ali parapetado, xa totalmente así belstrao, de feito, nos atopamos unha punta de lanza perfectamente conservada, claro, o tipo tiña que lidiar con osos, porque había ata osos, cos paisanos que tampouco estaban moi contentos, claro, con ese sistema feudal, e el construiu muiños, camiños, calzadas, mesmo casas, e é impresionante como, a pesar diso, o recordo do século X mantíñase vivo, porque todos sabedes que Vilachá, o patrón, que non se lle fai moito caso, é San Mamede, que é o patrón pleno medieval non da parroquia, pero os frades de Monte de Ramo obrigaban a pagar as rendas en Piñeira o día de San Martiño de novembro, recordando a antiga advocación. É o mesmo que pasei aquí co San Lourenzo, o patrón de Cireixa impuxo o bispo de Lugo San Pedro, que non lle fai caso a ninguén, pero a xente seguiu durante séculos adorando a San Lourenzo. Non? Xa vou rematando.
Eu creo que o máis importante tamén destes achádegos, destes resultados, é que, como dicía, estamos rematando con eses mitos eruditos, por exemplo, de que esta é unha paisaxe romana, non? Algo que parece que é unha historia xa de éxito, hai moitos adegueiros que manexan ese discurso, cada un na súa casa pode poñer unha noria romana, pode facer o que disfrazarse de romano, pode facer o que queira. O problema é que cando se converte xa incluso case nun discurso totalmente xemón, incluso no Consello Regulador se manexa este tipo de historias, que, bueno, eso creo que vai cambiar tamén en breve, non? Pero no noso caso, eu creo que é fundamental a investigación neste sentido, non? É dicir, a UNESCO, e aquí hai xente que o sabe moi ben, o que está procurando aquí son dúas cousas. Primeiro, que haxa proxectos nos cais as comunidades sexan locais, sexan os e as que sosteñen este patrimonio, sexan os protagonistas deste proceso de declaración de Patrimonio da Humanidade. Eso, hai que dicilo, dáse en poucos sitios, na Pobra de Brollón sí que se dá, e despois que haxa investigación científica que alicerce realmente explique a xénese e a genealoxía de toda esta paisaxe. Por lo tanto, temos unha riqueza tal que non fai falla, ni moito menos inventarnos pasados que, polo que estamos vendo desde a ciencia, pois realmente non existen. Os romanos están en Proendos, están en outros sitios, os romanos na nosa zona viñeron evidentemente a procura do ouro, temos a mina do Fulsento, temos a mina na Cubela, é dicir, o primeiro momento no cal o Estado se implanta, neste caso o Estado romano, se implanta nesta zona de Galicia. Entón, o grande valor do noso proxecto é que o mito e a ciencia están á mesma altura, é dicir, este proxecto comezou no outono de 2018 e que hai que agradecerlle evidentemente todo o traballo a Xosé Gago con esa labor de zapa. Eu sempre digo, a nós, os arqueólogos e as arqueólogas que traemos aquí, non nos fai falta xa, non nos preocupan os antíxenos os PCR, preocupanos as transaminases e o nivel de azúcar en sangre. Porque 2 anos traballando aquí, pois evidentemente é unha inmersión ata en cubas, non? Si non me equivoco, non? En este sentido, Xosé, guiado polos veciños e as veciñas, foron eles quen decidiron realmente onde querían que escavasemos, non? É dicir, onde querían que traballásemos, non? Entón, eles, ao final, estes resultados o que están amosando é poñer en dúbida aquel artigo de Bermejo Barrera, aquel catedrático que fai moitos anos escribira un artigo de O pobo nunca tivo a razón, non? Un pouco denunciando tamén isto. Pois ben, aquí, como na Revolución dos Cravos, o pobo é o que máis ordena. É dicir, ao final, a ciencia o que está demostrando é que a xente de Vilachá sabía que a súa orixe como comunidade estaba nos conventos, non? E é o mesmo que nos está a acontecer tamén aquí, por exemplo, no San Lourenzo. Esas historias de santos como San Marcos, que escapaba de Vilachá a súa carballeira, aí a capela, a ese sitio que está amosando esa conexión tamén entre os lugares de memoria da parroquia, mesmo incluso na actualidade. E o mesmo que acontece aquí en Cireixa co San Lourenzo que escapaba ao seu castro. Ao final, o que atopamos foi unha necrópole onde están os nosos devanceiros e os nosos antérgos. Non? Entón, bueno, xa para rematar, eu creo que, como digo, isto é un campo de experimentación de novas formas de facer arqueoloxía, de novas formas de afrontarse o patrimonio, e o que está demostrando é tamén que se queremos procurar as orixes da Ribeira Sacra, non temos que ir ao mundo pleno medieval, ao mundo do feudalismo, a esas grandes escenografías arquitectónicas que nos encantan tanto como facer actos en Monte de Ramo, ou en San Estevo de Ribas de Sil, é dicir, eso obedece a outro mundo. Se queremos achegarnos ás orixes da Ribeira Sacra, temos que botar mão da veciñanza, desas penas senlleiras que están por todo o canón do Sil, eses nomes con advocacións antigas, eses artegos moi vinculados tamén, incluso o culto ás augas. Se queremos coñecer a orixe de San Estevo de Ribas de Sil, non temos que ir ao mosteiro de San Estevo, non? Temos que ir a San Miguel de Canar, que é unha igrexa alto medieval antiga, que tamén está en ruínas, que sería interesantísimo tamén traballar, ou que está facendo a Dirección Xeral de Patrimonio, limpando San Xoán do Cachón, noutra zona, ou se queremos comprender Diamonde e San Estevo de Ribas de Miño, non temos que ir ali, temos que ir a San Pedro de Cela, que é un caso exactamente igual ao dos conventos. É un sitio impresionante, igual que o espazo simbólico dos conventos transformouse nunha granxa, o mesmo aconteceu en San Pedro de Cela, que é documento xa do século IX, desta señora senior, que fundou todo aquilo, como o mosteiro de Meira, nese contexto, tamén o convirte nunha granxa. É espectacular ir a San Pedro de Cela, no medio, entre a Ribeira e o fondo do río, unha ábside románica a que se lle acoplou unha adega no século XIX. É un sitio espectacular, cos artegos antropomorfos. Aí é onde temos que indagar sobre eses falsos séculos escuros. E aí está a orixe, como está demostrando
o proxecto dos conventos. É dicir, non é unha época escura. Ese séculos 9, 10, ese mundo tan extraño, eu sempre o digo, nós nos conventos non temos o Crismón de Quiroga, non temos esa epigrafía en mármore, non? Temos unhas lousiñas con uns garabatos en forma de crismón, algo moi cutre, non? Non temos unha epigrafía tamén enorme, o que temos é unha tampa escrita pois nesa grafía mal chamada visigótica, non? Que era propia neste reino de Galicia no século IX, no século X, incluso ata temos a pisada dun gato nunha tella, é dicir, estamos recuperando un pouco todo ese mundo subalternizado da xente que realmente construiu a Ribeira. Bueno, a verdade é que, podría falar moito, pero, eu creo que con isto o fundamental é que a coherencia destes datos é impresionante, porque tanto a tradición oral tiña razón, a arqueoloxía amosa unha secuencia que se corrobora coas analíticas dos conventos, dos distintos pataos e das distintas muras, de como esta paisaxe surde nun século X, como se intensifica co feudalismo, a colonización no século XII, XIII, e como, que isto tamén é moi interesante, como hai outro pulo no século XVI. De feito, os conventos, que todo o mundo pregunta, estes cubículos que son? Que o que dá nome aos conventos en plural, non? Ben, pois as datacións de carbono 14, as últimas que nos chegaron, eses cubículos, esas paredes mianeiras están por riba de sedimento, vale? Pois ese sedimento dataron todos do século XVI. É cando xa se abandona a granxa e todo ese espazo antigo, con tanta historia, acaba sendo conquerido por novos pataos, temos outra fase do século XIX, etc. E iso é moi interesante, porque amosa unha paisaxe plenamente conformada, pero que en certa medida foi marginalizada. De feito, Martiño Sarmiento, no século XVIII, reivindicaba que había que facer unha grande compañía viñateira de vinos del Sil, porque el tiña na cabeza o que estaban a facer os portugueses no Douro. Pero que pasa? No Douro tiñan os británicos metendo pasta, e, en cambio, o Reino de España estaba privilexiando outras zonas vinateiras. Entón, esta é unha historia condensada a nivel micro que me parece realmente fundamental, non? E, eu quería rematar precisamente con ese título dese libro magnífico, que non dixen o nome, de Virginia Mendoza, Quien te cerrará los ojos, non? Esta arqueoloxía de urxencia é urxente facela, seguila facendo, porque, de feito, eu li no xornal onte que en Xapón, primeiro mundo, tamén un deserto demográfico, unha sociedade envellecida como a nosa de Galicia, Galicia é o país máis bello de Europa, acaban de crear un ministerio da soidade, non? Cando hai outros países do mal chamado terceiro mundo, por exemplo, en Sudamérica, que teñen ministerios da felicidade, non? Da felicidade, como diría Olga Novo, non? Entón, resistímonos a que todo este mundo desapareza, e ao final, ao fin e ao cabo, patrimonio, e aquí retomo aquí o mestre Felipe, un artigo de fai 20 anos case, de como patrimonio é a xestión que unha sociedade fai da memoria e o esquecemento, non? E deso resulta patrimonio. Decídense capas da memoria que hai que recuperar e outras que hai que agochar. Por eso falamos de política do patrimonio, de xestión do patrimonio. En esa tesitura estamos. Eu creo que aí a ciencia arqueolóxica ten moito que ver. É recuperar estes lugares de memoria. E iso digo eu que formo parte dun equipo que vimos do Pazo de Meirás e imos ir dentro dun mes ao Valle de los Caídos. Entón, a mí o que máis me emociona é recuperar toda esta secuencia e tamén que chega ata o século XX e como onte alguén, por exemplo, puxo flores frescas na tumba de Juan Abramo Dios, o mestre de Vilachá asasinado no ano 36, que está aí no cemiterio de Abrense, ou recuperar a historia de Tizón Herreros, que estivo agochado nunha adega do conxunto etnográfico BIC das adegas de Vilachá, que coñece ben aquí o propietario, pues ali estuvo o alcalde de Monforte agochado durante 2 anos, que escarallou a saúde, e acabou sendo evacuado, estuvo dormindo en fornos, en sequeiros, en unha adega que el chamaba a cova, e onde escribiu obras de teatro, toda unha literatura moi interesante, e este home foi evacuado por pastores por Ourense e, seguindo a ruta dos aviadores aliados, dos xudeus que fuxían, reapareceu en Oporto cunha identidade falsa no ano 40. E faleceu no ano 45 porque quebrara a súa saúde agochado nunha adega de Vilachá. Ben, pois todas estas historias, esta arqueopoética, esta arqueoloxía emocional, é do que vai adegas da memoria. Entón, parece que estes son datos asépticos, objetivos, cifras, pero non, están nos recordando unha historia precisamente de resiliencia e dunha paisaxe que segue a ser o que é grazas aos últimos e as últimas campesiñas de Europa, moitas das cales están aquí hoxe con nós. Entón, eu creo que o que debemos facer as técnicas, as científicas, os políticos, os xestores, é procurar non quedar só co patrimonio mentre está desaparecendo a humanidade que está sostendo este patrimonio. Nada máis, moitas gracias. Despois de escoitar o mestre
Xurxo, que sempre dá, xunto ca súa erudición tremenda, ese punto, ademais de simpático e gracioso, sobre todo humán. E dentro do humán teño que agradecerlle que a lembranza de cousas que eu, de feito, non lembrara. E só dixo algo que creo que non é certo, que foi cando me chamou mestre o seu mestre. Eu penso que ninguén é mestre se non sabe que non pode ser mestre, que o que hai que facer o tempo que intentas ensinar algo, sobre todo desaprender e aprender con aquela xente como Xurxo, que ten tantísimas cousas que contar e que transmitir. E iso o que fai del precisamente un mestre. Só para pechar o acto, quería remarcar un par de cousas. Como ben dixo Cruz antes ao definir en poucas palabras as consecuencias desta investigación, hoxe sabemos que estamos diante dunha paisaxe cultural milenaria. Milenaria exactamente, de feito, porque ten 1000 anos. Este dato, baseado claramente en evidencias que podemos chamar científicas, constitúe un valor en sí mesmo moi forte. Moi forte porque, por unha banda, reforza claramente con unha historia profunda os valores da candidatura a Patrimonio da Humanidade da Ribeira Sacra. Isto é unha primeira cousa, non banal porque non hai tantas paisaxes culturais ou paisaxes do viño que podan, de feito, decir o mesmo, que teñen 1000 anos de historia continuada. Isto é unha cousa, pero outra cousa máis é que, como ben de decir Xurxo, esta paisaxe cultural milenaria reforza tamén o que realmente a identidade, a tradición da xente, homes e mulleres que vivides aquí, que os que seguirán a vivir a partir de aquí. E unha terceira cousa, tampouco non pouco importante, é que esta paisaxe cultural milenaria reforza, por último, precisamente a cultura, a industria do viño na zona, inclusive o merchandising, o marketing que poden facer as diferentes adegas individuais, porque tampouco hai tantas zonas de viño que podan decir que o terroir sobre o que se está a cultivar o viño ten 1000 anos, 800 anos, 700 anos de antigüedade. De feito, e non quero con isto parecer que semellar que fago propaganda, pero calquera adega na zona da Ribeira Sacra, de feito, por moi poucos cartos, podería facer unha investigación para, de feito, identificar a cronoloxía dos pataus nos que está a cultivar o seu viño e inscribir eso nas súas etiquetas, nas súas botellas. Este terroir ten 500, 600, 700, 1000 anos de antigüedade. E todo eso, estas tres cousas xuntas, remarcan realmente a importancia do traballo que vimos de realizar e creo que compensan e rentabilizan ben o chamamento que nos fixera fai pouquiños anos a Consellería de Educación e Cultura, o conselleiro e a directora xeral. E xa para rematar, creo que compre tamén o tempo que celebramos estar con veciños e veciñas presentando estes resultados, compre tamén agradecer ás persoas e entidades que contribuíron á organización deste acto, empezando polo gabinete da Consellería de Educación e Cultura, que atoparon tamén o tempo para facelo, continuando polo Concello de Pobra de Brollón e todo o apoio práctico que deu, se me permite tamén rematando con Xosé Gago e Úrsula, que fixeron un traballo estupendo para coordinar todo, inclusive coordinar medios. E nada máis. Moitas gracias e felicidades tamén a todos polo que o que falamos hoxe significa.